al cuarto Foro Azul. Es la parte profesional del Festival Mar de Mares que lleva inundando de actividades la ciudad de A Coruña desde el pasado 4 de junio. Lo que toca hoy es reflexionar con profesionales del sector sobre el potencial de los océanos como motor económico de innovación y sostenibilidad. Galicia lleva siglos mirando al Atlántico con inteligencia práctica para pescar, para navegar, para comerciar, para sobrevivir. Lo que este foro plantea es si somos capaces de darle a esa mirada una nueva relación basándonos en los desafíos del siglo XXI. Hoy se sientan en la misma sala de este maravilloso espacio Avenida la industria naval, la universidad, la inteligencia artificial, la acuicultura, la gastronomía y el urbanismo. Ámbitos que raramente dialogan entre sí, pero que tienen en común el mismo respeto, la misma responsabilidad y el mismo horizonte. A lo largo de la mañana, en cuatro interesantísimas mesas, trataremos estos ámbitos con proyectos reales y personas que ya trabajan la economía azul desde Galicia. Así que muchísimas gracias por estar aquí. Para abrir este cuarto Foro Azul, contamos con las personas, con las instituciones que hacen posible este foro. Vamos a empezar escuchando a Javier Fraga. Javier Fraga es el director de Abancamar, la plataforma que impulsa el compromiso con el sector marítimo desde Abanca. Javier, por favor, es tu turno. Muchas gracias. Bueno, buenos días a todos y a todas. Me ha gustado mucho eso de que Javier es el director de la plataforma, ¿no? Nunca había en la plataforma, me parece un concepto extraordinario, ¿no? Bueno, bienvenidos a todos a la sede de Abanca aquí en Coruña, en este espacio Avenida, que tiene apenas un año, ¿no?, desde que tiene su remodelación, y yo creo que todos advertimos lo bonito que nos ha quedado. Y sobre todo, primero dar la enhorabuena, ¿no?, a los organizadores de Mar de Mares, ¿no?, que a lo largo de estas 2 semanas pues lleva invadiendo Coruña, ¿no?, con múltiples actividades, y que yo creo que denota cuál es la fortaleza de esta ciudad, de esta tierra y su combinación con el mar, ¿no? O sea que enhorabuena a todos los organizadores y gracias por contar con nosotros también para desarrollar este ámbito que yo no sé si es economía, ¿no?, pero yo creo que es desarrollo sostenible y el cómo convivir y aprovechar las oportunidades que el mar nos genera a Coruña, a Galicia y a toda la península, ¿no? Y yo creo que, como bien decía Mónica, donde en Galicia yo creo que lo hemos sabido aprovechar, ¿no? Yo creo que Galicia lo aprovecha desde toda su dimensión, ¿no?, de una manera, como dicen los dichos, ¿no?, desde Ribadeo hasta La Guardia y gestionando, vamos a decir, lo que se va a tratar a lo largo de esta mañana, el naval, el sector auxiliar, la acuicultura, las energías que ya están ahí, obviamente pesca, acuicultura, desde todos los ámbitos, desde el pequeño empresario o empresaria autónomo autónoma hasta las grandes empresas internacionalizadas, ¿no? Nosotros desde Abanca, pues oye, la colaboración en este foro quiere ser también poner nuestro granito de arena en conocer qué oportunidades puede haber, que este sea un foro de conocimiento donde sigamos aprovechando pues lo que el mar nos da y desde luego cuidándolo como se merece, porque no hay otra manera de gestionar esos recursos. A mí el mar me ha dado ciertas oportunidades, ¿no?, y el banco también me las ha dado, y una de ellas ha sido pues viajar, en este caso hace 15 días o hace 10 días a Noruega y ver otra visión de cómo se gestiona desde otro territorio un país que también vive muy, muy de cara al mar, ¿no? Y me os traigo varias conclusiones, ¿no? La más importante es que no son mejores que nosotros, ¿no? O sea, y que en realidad tienen mucho que aprender de nosotros, ¿no?, en muchos ámbitos. Es una economía mucho más pequeña a la hora de los recursos que gestiona. Es cierto que muy rica por efectos de la gestión del petróleo, pero cuando pensamos en pesca y acuicultura noruega, en realidad tendría mucho que aprender de nosotros. Pero sí que es cierto que hay algunos mensajes que yo creo que lo que hacen bien deberíamos deberíamos de integrarnos, ¿no? Y es lo robusto de la organización y la cohesión de las organizaciones público-privadas y cómo aprovechan las oportunidades y cómo planifican, ¿no?, ese desarrollo sostenible de la economía vinculada al mar. Aquí tenemos a la Xunta de Galicia, que efectivamente es un líder en la gestión de cómo se organiza el sector. Desde Abanca intentamos que desde nuestra organización, pues, también ser un nexo financiero y no solo eso, a veces también de conocimiento, para que en todas esas ramas de la economía azul se desarrolle, ¿no?, y se aprovechen oportunidades y, desde luego, pues dándole prioridad a lo que desde el banco, Abanca, y también su obra social, la Fundación, pues colabora con el sector, ¿no? Y es el ámbito que, como ejemplo, ¿no?, de los programas en los que desarrollamos y que también ha colaborado en el programa Mar de Mares, como es Plankton, utilizando todo nuestro voluntariado, haciéndolo en coordinación con todos los agentes, fundamentalmente de la pesca y de la acuicultura, dando sensibilidad a la sociedad, ¿no?, acerca de que este mar que tanto nos da, pues solo nos lo puede seguir dando si somos conscientes del cuidado que tenemos que tener de ese recurso y, obviamente, trasladando la parte de la obra social y ese tema de sensibilidad, cultura, exposición, etcétera, pues obviamente como segunda pata, desde el banco queremos trabajar en el conocimiento, en la relación con los agentes, tanto institucionales como individuales, en el desarrollo financiero y en el diseño de soluciones financieras para que esa inversión, pues, permita que la fortaleza de Galicia pues mantenga todo ese empleo, cultura, gastronomía, etcétera, etcétera, que nos lidera. Y digo cultura, ¿no?, porque obviamente, pues, ni Abanca ni Galicia se podría entender sin el mar, por eso nuestro logo azul y por eso a mí me han dado la oportunidad de tener una división que se llama, una plataforma que se llama Abanca Mar y que tiene la suerte de trabajar con ese sector. Bueno, gracias a todos por venir, esperemos que sea de provecho las conclusiones que se darán en cada una de las mesas con temas tan interesantes como la innovación, la tecnología naval, inteligencia artificial, desarrollo de puertos, acuicultura, pesca, gastronomía, por supuesto, que lo disfruten y muchas gracias a los organizadores por contar con nosotros. Muchísimas gracias, Javier, por tus palabras. Es el turno ahora de escuchar a la conselleira do Mar da Xunta de Galicia, Marta Villaverde Acuña, que será la encargada de abrir oficialmente este cuarto Foro Azul Mar de Mares. Conselleira, por favor. Director de Abancamar, técnicos, expertos, profesionais do sector marítimo, señoras e señores, moi bons días a todos. O enorme potencial que ten o noso mar como motor dinamizador, non solamente a nivel socioeconómico, sino tamén, pois, un motor cultural, un motor de inspiración e de creatividade, constátase en grandes eventos como é o Festival Mar de Mares, no que se integra este espacio de debate que agora, pois, inauguramos. Ano tras ano, este grande acontecemento medra dun xeito exponencial, diversifica cada vez máis o seu complexo programa e, ademais, tamén incrementa o seu atractivo para todo tipo de públicos. E, ademais, celébrase na cidade da Coruña, que tan ben sabe exercer como anfitriona. Con razón, Mar de Mares ven de ser seleccionado como finalista no prestixioso programa Líderes Culturais entre máis de 100 eventos de todo o país. Por iso, pois quero comenzar a miña intervención felicitando aos organizadores da Asociación Redes de Sal, especialmente, pois, a directora artística Silvia Obiaño e o director Luis Cousillas, polo que xa é todo un recoñecemento á dedicación e ao bo saber facer nestes anos de tanto traballo, non?, que levades facendo. Entonces, pois, a miña máis sincera enhoraboa. Tamén é unha satisfacción para a Consellería do Mar telos apoiados institucionalmente neste camiño de ilusión contaxiosa e agardamos seguir facendo tamén por moitísimos anos máis. Marcado no Mar de Mares, este espacio que hoxe inauguramos, o Foro Azul, Estáse a converter en todo un referente como debate especializado en torno á nosa realidade marítimo-pesqueira e tamén ás cuestións estratégicas que nos afectan tanto no presente como no futuro. Neste senso, considero que é todo un acerto poñer o foco nesta cuarta edición nos novos desafíos da transformación digital e tamén da innovación tecnolóxica aplicados ao mundo da pesca e tamén á cadena de valor da cadena marindustria. Estamos a asistir a unha transformación profunda e, ademais, moi prometedora no noso sector primario pesqueiro, impulsado por todas as novas capacidades e potencial innovador que lle ofrece a digitalización e tamén a aplicación das tecnoloxías máis punteiras. A innovación tecnolóxica é unha ferramenta excepcional para consolidar unha auténtica economía azul forte e puxante, unha economía azul capaz de equilibrar a preservación do medio mariño e a rendabilidade productiva da actividade pesqueira. Pero a innovación tamén nos presenta grandes desafíos que ata nos deben resultar motivadores. Falamos, por exemplo, de iniciativas e de procesos ambiciosos como a transformación digital da rede de lonxas galegas, que estamos a levar dende a Consellería do Mar en colaboración coa Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia, AMTEGA. Trátase dun proxecto denominado Lonxas Galegas 4.0, para completar esa digitalización no que xa levamos traballando durante moitísimo tempo. A través deste programa, por poñervos un exemplo, un comprador pode, pois, revisar os lotes e participar nas poxas en tempo real dende o seu teléfono móvil sen a necesidade de estar físicamente na lonxa. Entonces, pois, iso lle dá pois, unha capacidade a este programa de amplificar, de multiplicar a cantidade de compradores aos que se pode chegar independientemente da súa localización. Polo tanto, estas novas tecnoloxías amplían as oportunidades de negocio e os beneficios para os profesionais do sector, facilitan tamén ao día a día nas súas actividades, reducen a complexidade dos trámites burocráticos e tamén ofrecen maiores garantías, unha información máis fiable e, ademais, unha trazabilidade total do produto. A parte das lonxas, a modernización avanza en moitos outros ámbitos da actividade marítimo-pesqueira, como, por exemplo, na habitabilidade dos buques de pesca, cunha frota cada vez máis renovada e máis eficiente, infraestructuras portuarias, piares dunha puxante e sostible economía azul, tamén nas nosas plantas de transformación, que son líderes a nivel mundial, e tamén, pois, en modernas instalacións de acuicultura como as que temos en Galicia, tamén, pois, cada vez máis innovadoras e cada vez máis sostibles. Unha acuicultura que, de feito, ocupará hoxe un espacio destacado neste foro atendendo ao seu posicionamento en Galicia. A acuicultura é un sector estratégico para Galicia e que ademais está chamada a xogar un papel moi relevante no autoabastecemento dos mercados comunitarios dos produtos mariños. Uns produtos, os da acuicultura, moi saudables, de alta calidade e ademais cunha baixa pegada de impacto ambiental. Tamén, falando de tecnoloxía e de innovación, tamén é importante resaltar outros métodos innovadores que nos permiten mellorar a protección do medio mariño, incluindo programas avanzados na monitorización da calidade da auga, da loita contra a contaminación, da observación costeira e xestión adaptativa dos recursos. Por poñer un exemplo, pois temos o noso Observatorio Costeiro de Galicia, que está coordinado, pois, non solamente pola Consellería do Mar, sino tamén entre a Consellería do Mar e a Consellería do Medio Ambiente, e para o que se elaborou un ambicioso plan estratégico de observación mariña. Ou a última aposta da Consellería do Mar por un xemelgo digital para mellorar unha mellor xestión mariña sustentada polo coñecemento científico e nas ferramentas tecnolóxicas de última xeneración. Con este fin naceu o noso xemelgo digital que estamos, pois, construindo, que estamos deseñando, chámase Maruxía, como non pode ser de outra forma, ten que ter unha palabra que defina ben o que estamos a facer, e consideramos que é unha iniciativa pioneira que impulsamos desde a Consellería do Mar, desde a Xunta de Galicia, para transformar tamén a forma na que Galicia observa, analiza e decide sobre os recursos pesqueiros e marisqueiros. A integración dos datos en tiempo real procedentes de sensores, procedentes de redes de observación, tamén tendo en conta os datos das bases de datos históricas e modelos oceanográficos e análisis biolóxicas, permitiralle a este xemelgo digital simular o comportamento do ecosistema e así nos será posible, pois, anticiparnos a situacións complexas, traballar con predición e impulsar un modelo avanzado de xestión. Para nós é todo un salto cualitativo na nosa forma de traballar, na nosa forma de xestión mariña. É unha aposta ambiciosa e decidida de Galicia por liderar ese proceso de transformación digital, tecnolóxica e ecolóxica no ámbito marino. Entendemos que a intelixencia artificial ten moito para ofrecernos como aliada no fortalecemento do noso sector pesqueiro, pero sempre que fagamos un uso de proveito, un uso honesto e un uso intelixente. Un bo uso sobre o que cimentar unha economía azul sólida e sostible. Agardo que o diálogo que se vai a xerar aquí neste foro sea proveitoso e moi constructivo para todos e anímovos a seguir moi pendentes dos avances en materia de innovación e transición tecnolóxica nos que están inmersos Galicia, o noso mar e o noso puxante sector pesqueiro. A economía azul construímola entre todos e fortalecerase co aporte e maila implicación de todos xuntos. Moitísimas gracias a todos. Moitísimas grazas, conselleira, por esta inauguración do cuarto Foro Azul que comezamos.